El 23 de febreiro, o día de Rosalía de Castro, e vimos representar unha pequena escenificación en conmemoración do día de hoxe. Preséntanos o matrimonio Murguía de Castro. Aclaremos neste momento que teñen que levar esta orde os apelidos porque a sociedade machista de sempre así o obrigado. Xa sabedes que agora podería ser de Castro Murguía. Murguía naceu en Arteixo o 17 de maio de 1833. No ano 51 estaba en Madrid estudando farmácia, carreira que non rematou. Soportou moitas estreitezas económicas. En 1855 publicou a súa novela Desde el cielo. Logo, centrouse en estudos de historia de Galiza e escribiu numerosos artigos de prensa. Rosalía naceu en Santiago o 23 de febreiro de 1837. Este documento de bautismo de Rosalía apareceu xunto cos papéis do expediente de boda de Murguía e Rosalía. Un dato: Murguía solicitara a exención de taxas por escaseza de recursos económicos, así que a Igrexa arquivouno na sección de pobres, onde a ninguén se lle ocorreu buscalo durante moito tempo. Isto digo para que vos deades unha idea das penurias económicas que pasaron a pesar de ser dous personaxes históricos importantes da nosa cultura. Rosalía e Manuel casaron o 10 de outubro de 1858. Ela estaba preñada e aos 7 meses naceu a súa primeira filla, ata chegar a ser Alejandra, Aura, Gala e Ovidio, Amara, Adriano e Valentina. Eu son Alejandra, nacín en maio de 1859 en Santiago e morrín en 1937. Eu son Aura, nacín en decembro de 1868 e falecín no ano 1942. Eu son Gala, xemela do Ovidio, e nacimos en xullo de 1871 e eu morrín en 1964. Eu son Ovidio e morrín en 1900. Eu son Amara, nacín en xullo de 1873 e morrín en 1921. Eu son Adriano Norato Alejandro, nací en marzo de 1875 e morrín en novembro de 1876. Eu son Valentina e nací morta en febreiro de 1877. Eu quero destacar o apoio fundamental de noso pai á labor poética de nosa nai, xa que foi o primeiro en admirar as súas calidades poéticas. Sí, a figura de noso pai debería estar á fronte da obra literaria de nosa nai, xa que en todo momento manifestou o seu amoroso apoio a ela para chegar ao brillo da súa fantástica carreira, xa que ela manifestábase afastada do éxito literario. Xa sei que meu papá destruiu todas as cartas que nosa nai lle enviou durante toda a súa vida, e isto privou dunha importante fonte de información aos estudosos posteriores, pero non o fixo nin as malas nin as doas, senón para proteger a imaxe da mamá. Sí, pero hai que recoñecer que entre eles tampouco existiu a típica historia das novelas románticas un gran amor. Coido que el non foi sequera un compañeiro fiel de penas e delicias, pero claro, que imos sabernos. Tamén hai que recoñecer que a imaxe que deixou a nosa nai foi a de unha muller soa. O sentimento de soidade existencial, de soidade afectiva e de soidade sentimental percíbese na súa obra. Os acontecimientos da vida da nosa nai, lembrade irmáns, conseguirán que o espírito de Rosalía se sentira como unha alma atormentada. Coida que canta ela se vía a si mesma dese xeito. Vale, pero non esquezamos que papá sempre animou a mamá a escribir, xa que eu creía no seu talento e na que ela quería que tiña. Sí, ata así lo decía as persoas cos que mantiña unha relación de amizade como condado. Sí, mamá tiña certa tendencia a destruir as súas obras. De feito, antes de morrer, pedimos que queimásemos os seus manuscritos, e así fixemos. Pedazo grosso nos botou ese día, Palabras textuais de papá. Queimastes a súa gloria e con él o vosso futuro. Moito choramos ese día. Mamá tiña moito carácter, era moi boa e xenerosa, pero cando acosaban ou a ferían sacaba un xenio tremendo. Tamén tiña papá máis xenio, vaya sencilla. Xa sabedes que foi un funcionario problemático e sufriu por iso moitas sancións e suspensións. Vale, pero foi un destacado historiador e un intelectual liberal que converteu a súa vida nun servicio constante a Galicia. Que sorte ter tido estes pais. Non sei se sorte, pero acórdame cando Alejandra, cando Rosalía que pediu a Alejandra que abrira a ventá para ver o mar cando estaba a piques de morrer. Isto é unha metáfora da morte e poesía non só lento. Querido Manuel, hai unhas semanas que non nos vemos e botote de menos. Xa sabes, non me atopo moi ben, pero teño forzas para traballar nos meus poemas.
Estiven a darlle voltas ao título do libro e creo que o máis axeitado é Cantares Gallegos. Quero loitar nesta obra polo meu, polo noso povo, que se merece o mellor. Quero falar dos nosos costumes, os nosos mares, as nosas terras. Asemade, tamén quero crear poemas subxectivos das miñas opinións e os meus sentimentos máis íntimos. Quero saber a túa opinión sobre engadir tamén poemas amorosos e sociais, xa que ti és un gran escritor e tens máis experiencia, polo que a min importame a túa opinión, lembrándome de ti. Querida Rosalía, estou desexando verte e quizáis cuidamos quedar na miña cidade, Ourense, para así discutir con máis precisión as túas dúbidas sobre a túa obra. Cantares Gallegos é un título que simboliza excelentemente o teu proxecto, polo que non veo ningún contratempo e coido que é un título moi acaído. Porén, non creo que eu deba axudarche co tema dos teus poemas porque esta obra significa moito para ti. Sei que ti és unha gran poeta que non precisa de axuda externa. Sei tamén que os teus temas poderían triunfar na literatura galega e española. Pódote de menos, Rosalía. Querido Manuel, en Santiago vai un frío espantoso e pareceu, ante os meus ollos, tal que lo describen en Mauro. Nunca vin tanta soidade, tanta tristura, un ceo tan pálido. Santiago non é unha cidade, é un cadaleito, pero non vayas pensar que vou enfermar, nada diso. Quedanme poucos cartos, e iso que apenas comín. Ainda por riba, estamos tan lonxe, paciencia. Onte, vin un conto de Poe, fermosísimo sinxelo. Nalgún dos meus escritos, recórdame algo a Larga. Tamén comprobei que algunhas descripcións de Jorge Sanz semellanse algo ás miñas. Ainda van dicir que o quixen imitar. 100 bicos e adeus, vou pasear un pouco polo teu cuarto. Túa. Querida Rosalía, creo que non viría mal que mirase desde arranxar a vosa vida de estroio, mentres que eu non podo recibirvos aquí. A pesar de que o desexo moito, aínda así, non é cousa de se precipitar, xa que debo buscar outro traballo. Pensei en coller a biblioteca, que nos axuda a vivir. Parece que en outubro haberá modificación ministerial e aí xa podo saber de canto dispoñemos para vivir. Eu vou mandar os cartos para que non vos falten. Lembra que o teu libro será o primeiro libro da nosa literatura e será ben grande, de seguro, podes creerlo. Canto penso que te fuches, negra sombra que me sombras, o pé dos meus cabezales tornas facendome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te